Mamá, non ten pensado levantarse da cama? Onde me queres mandar? Son as 6 da tarde, joder, non fai máis que a dormir. Queres que che faga algo? Levántese xa. Se non queres que che faga nada, déixame estar que estou la mar de ben na cama. Unha vez ao ano, os augardenteiros volven á casa da miña avoa. Ali instalan os alambiques e, mentras elaboran augardente, dormen baixo o seu teito. Sento que proveño dun mundo que desaparece, lidando constantemente por convivir co seu legado. Eu teñoche dúas casas. Unha máis arriba e a outra máis alá abaixo. Alá abaixo é eterna. Entón, cando vai para alá, xa non pensas en máis nada. Acabouse. Este mundo é un cabrón, Alicia. Este mundo é un cabrón. No, facémolo nós. Coa espada de Santiago serás cortada. Coas calías de San Pedro serás presa amarrada, coa toalla de nuestro Señor Jesucristo serás limpiado. Padre Red, Satanás, vaite daqui, Satanás. Penso que se a deixo de ver aquí, nesta casa, xa non a volverei a ver nunca máis.